Fai 12.000 anos, a humanidade estaba formada por grupos de cazadores, recolectores que se desprazaban ao amplio do territorio. A alimentación dependía do traballo e das habilidades de cada individuo e da cooperación entre os membros do grupo. O aumento da temperatura fixo que nas zonas máis altas escaseara a vegetación. O cambio do clima fixo que os animais baixaran cara aos vales en procura de alimentos e auga. Os Homo sapiens foron tras eles. Fai 8.000 anos, a maioría dos humanos estaban asentados en vales fértiles ao carón dos ríos. Máis persoas e un menos territorio fixo que fose preciso cultivar terra para obter alimentos. As plantas silvestres e a caza xa non eran suficientes. Fai uns 6.000 anos apareceu o arado, tirado por animais. Un agricultor con un arado producía 5 veces máis comida que un cazador recolector. Os excedentes da agricultura permitiron que parte da poboación se dedicaran a tarefas non relacionadas coa alimentación. Xurdiron os primeiros construtores de camiños e vivendas, os ferreiros e os primeiros administradores. Fai 4.000 anos, as propiedades dos campesinos afortunados creceron. As sociedades estaban divididas entre as familias terratenientes e as familias pobres sin terra. Na sociedade de cazadores e recolectores, o traballo humano era o factor máis importante da produción. Nas sociedades agrícolas, a riqueza e a prosperidade deixou de depender do traballo para depender da propiedade da terra e dos medios para cultivá-la. Un só agricultor con recursos para ter bois podería cultivar 10 veces máis que outro que o fixara á man. Podería alimentar a moitas máis persoas. O arado transformou os campos e mesmo a civilización.